persoas con enxeño especial, dispostas a usaren o maxín para inventar. Capaces son de idear, indagar, demostrar. Da lúa ao gravitar é porque caen mazás do pomar. Para medir o tempo que ora tarda en pasar, é predicir no inverno neve sol en verán. Un esplendor sen igual, tan radiante e real, que ofrece benestar e ansias de soñar. Eles armaron pancas para o mundo elevar e colocaron astros alrededor para xogar. Xiran que xiren as rodas da locomoción e tamén as do tren que avanzan cara adiante. Vai ben, así de van para inventar, non paran nunca de discorrer, por saber máis sobre esta terra que hai que soster. Para inventar, para descubrir. Sí, abxuro. E non obstante, xira. Galileo, que acababa de ser condenado polo Tribunal da Inquisición, falaba da Terra. É que resulta, rapaces, que durante moitos séculos a xente creu que a Terra era o centro inmóvil do mundo e que o Sol e os outros planetas xiraban ao redor dela. E coidadiño con quen dixese o contrario. En contradición coas santas escrituras, a súa vida estaba nun perigo grande. Hoxe sabemos que todo iso non era certo. Pero a algúns fíxolles falta moito valor para diciren o contrario, e a todos moito tempo para entender que o Sol é o centro do noso sistema planetario. No ano 1564 vai nacer en Pisa, en Italia, o que vai impoñer esa evidencia. A Terra xira. Galileo Galilei. Galileo, que botamos unha carreira. Ata a torre. Vamos logo. Preparado. Gañaches ti como sempre. Moita pasta. Moita pasta. Oiche, se saltamos, polo menos serei eu o primeiro en chegar abaixo. E por que pensas iso? Porque son o que máis pesa, home. Iso non é seguro. Habería o que comprobar. Saltamos para velo. Uns anos despois, cando Galileo ten 14, admíteno na Universidade de Pisa para cursar estudos de medicina. Ui! Ai, a man! Oh, desde logo ese é ben hábil. Ei, desperta, marchamos. Vai indo, ti, agora vou. Paréceme que xo sei. Ai! Non podes andar con máis cuidado, Galupín. Ai, perdoe, padre. Estaba pensando e non mirei por onde ia. Está ben, non pasou nada. A meditación distráenos ás veces das realidades deste mundo. É que ese péndulo, quero dicir, esa lámpada... Non sei, é como se marcase o tempo. O tempo é eterno. Iso non impide medilo. Vai en paz. É ben simple. Canto máis curto é o péndulo, maior é a frecuencia.
un círculo ou unha parábola. Agora o viño estoupa. Ou se cadra, bebo demais. Con este péndulo podemos medir con precisión a frecuencia das pulsacións. Algo que permitirá determinar o estado de saúde dunha persoa. E vostede quen é, mozo, que ven aquí querendo ensinarnos medicina? Chámome Galileo, mestre. Galileo Galilei. Moi ben, Galileo, volva ás súas clases. Cando acaba os estudos, o mellor pode ser... Permítame, querido colega. Este aparello a min pareceme moi enxeñoso. Observe. O movimento correspóndese exactamente co meu pulso. A velo seu. O seu pulso é ben rápido, amigo. Debe de ter uns humores furibundos. Xa verá como este instrumento se vai balancear cada vez menos. Isto non vale para nada. Non é así, mestre. Mire, non é a amplitude do movimento, senón a lonxitude do péndulo a que determina o Rápido, demasiado rápido. É mal sinal. Unha sangría seguro que lle fai moito ben. O seu invento, mociño, vai nos ser moi útil. É un bo método para medir o tempo. Galileo aplicou o seu descubrimento á fabricación de reloxos. E vai inventar moitas máis cousas. Canto máis pesan as cousas, máis se afunden na auga. Non, canto máis densas, máis se afunden. E isto permite calcular se un líquido é máis denso que a auga. Aos 25 anos, a Galileo nomearon o profesor de matemáticas. Imos alá. Recordas cando éramos nenos e queríamos saltar? Pois esta vez vas ver como ten ganas. A miña pedra grande vai caer moito máis rápido que a túa pedriña. E eu dígoche que van chegar abaixo ao mesmo tempo. Vou contar ata 3 e tiramos as pedras. E só se vai escoitar un ruído á chegada. E 3. Non ves? As campaíñas que están colocadas á mesma distancia soan cada vez máis rápido e iso vai permitir medir a aceleración do tempo. E con que vas medir ese tempo? Co meu péndulo, por suposto. É un xogo estúpido, non se aprende nada. Podo probar eu. Por que non? Galileo acaba de descubrir que a velocidade dun corpo aumenta proporcionalmente ao cadrado do tempo. E por primeira vez temos aquí as bases dunha lei. Tamén inventará o termómetro para medir a temperatura do aire e dos líquidos. Inventou o compás de proporción que permite medir obxectos afastados e a distancia á que se encontran. Convértese nun sabio moi ben considerado e todos querían ir ás súas clases. E pouco tempo despois, con 28 anos, aquí o temos como profesor de matemáticas na famosa Universidade de Padua. Os seus dominios, mestre Galileo. E espero que nos siga descubrindo moitas cousas apaixonantes.
Galileo permanecerá na Universidade de Padua preto de 20 anos e fará moitos descubrimentos, aínda que había que seguir loitando contra as ideas establecidas, os dogmas. Decátase, querido amigo, que hai sabios que defenden que a Terra non é o centro do universo, que non é máis ca un simple planeta que vira ao redor do Sol. Hai que ver que parvada. Por que non vai poder ser así? Porque o notariamos se movese, querido amigo, pero está completamente inmóvil. E que é o que fai xirar os outros planetas? A vontade divina, por suposto. Os anxos, os serafíns. E viunos alguén? Que gracioso é, Galileo. Non fai falta ver para crer, querido amigo. Marco Antonio, imos fabricar un telescopio que permitirá achegar os obxectos afastados. E con que, mestre? Farémolo con lentes, como as dos anteollos. Xa verás. Moi ben. E agora vas facer un tubo na volta de todo isto. Pareces moi interesado, Marco Antonio. Sí, pois sí. Só quería ver se funcionaba ben. Vese moi ben, non si, mestre? Estou seguro de que poderemos ver as estrelas como se estivesen ao lado. Bo traballo, Marco Antonio. Saio, teño que marcar unha cousa. Ei, espere! Ei, espéreme, espéreme! Xa vou, señorita! Axúdolle en algo, señorita. Grazas. Grazas, señor. Mares, cráteres, montañas. É increíble. Interesante, interesante. Quere coñecer a mecánica do ceo, pero, meu querido mozo, falamos dunha mecánica celeste que vai moito máis alá da comprensión da humanidade. É unha mecánica, e como todas as mecánicas ten regras, e regras que temos que comprender. Que convicción! Veña canda min, voulle ensinar unha cousa. Aquí ten a mecánica celeste, concibida por un grande artesán, Santucci, segundo a teoría de Ptolomeo. É ben complicado. Sería moito máis simple se todos os planetas, a Terra incluída, xirasen ao redor do Sol. Cale, infeliz! Iso que está dicindo é un sacrilexio. E por qué? A Biblia di que Xosué parou o Sol. Se o parou foi porque o Sol xiraba ao redor da Terra. Non esqueza, meu querido mozo, a condena de 10 anos de Giordano Bruno que dicía que a Terra xiraba. Levárono perante o Tribunal da Inquisición e despois queimárono por herexía. Era amigo meu, e o cardeal Belarmino tamén era amigo meu. Era o grande inquisidor. Pero había un home, un polaco, Copérnico, que tamén dicía que era a Terra que xiraba ao redor do Sol. Pois se dicía a verdade, vouno demostrar. Boas novas, mestre. O Dux de Venecia convídao a irlle presentar o seu telescopio. Sí, mestre, o Dux en persoa. Moi ben, pois iremos.
Señor, pode ver un navío que salvisca no horizonte? Moi ben, pois mire polo telescopio. Que maravilla! Imos poder saber con antelación cando chegan os nosos barcos mercantes e cando chegan os inimigos. O único que fai este telescopio é ampliar as imaxes que están lonxe. Mire a lúa. Non mire, Alteza Serenísima, porque o vai enganar. En realidade a lúa é un astro esférico. Parécenos ver unha forma curva, porque unha parte, non exposta ao sol, está na sombra. Non son máis que parvadas. É un invento magnífico, mestre Galileo, e o seu traballo merece unha recompensa. Contrato de por vida na Universidade de Padua cun salario de 1000 floríns ao mes. Galileo, non lle dedicaches ningunha mirada á nosa neniña. É tan guapa. Que lle queres, Marina? Aínda quedan tantas cousas por coñecer. Xúpiter, o astro vermello e dúas lúas pequenas. Se os demais puidesen ver isto. Satélites na cintura. Hoxe sabemos que Saturno está rodeado de anéis, pero co seu telescopio primitivo Galileo non o podía ver. Por que faz iso? É para observar o sol, senón a súa luz fai mal. Estas manchas non están no mesmo sitio que hai uns días. Daquela nós xiramos ao redor do sol. Copérnico tiña razón e o que ensinamos na universidade está errado. Ten coidado, Galileo, o que di vai en contra da ensinanza da igrexa. Non, Marina, son un bo cristián, iso ninguén o dubida. Pero a verdade é a verdade e o meu deber é publicar o resultado das miñas observacións. Polo tanto, segundo as miñas observacións, o sol non xira ao redor da Terra. Ao contrario, é a Terra a que xira ao redor do sol. E Venus, Saturno e os outros fan o mesmo. Todos os planetas son escuros e só brillan cando o sol os ilumina. Por esa razón, na Terra é de noite ou é de día, segundo a cara que estea exposta ao sol. Pero daquela, mestre, o que di a Biblia é falso. A Biblia emprega unha linguaxe sinxela para o uso da xente sinxela. A ciencia debe empregar unha linguaxe apropiada para conseguir que evolucione o saber da humanidade, e non por iso contradí as santas escrituras. Monseñor! Monseñor Belarmino! Vos que instruíste o proceso do herexe Giordano Bruno, teño vos que dicir unha cousa. Escoitei a Galileo ensinar que a Terra xira ao redor do Sol. É unha doutrina perigosa. Coñezo a Galileo, é un bo cristián, irmán Lorini. Non temos que preocuparnos polas súas ideas sobre a astronomía. Non van dirixidas contra a igrexa. As matemáticas son unha arte diabólica, semente da herexía. E os que, como a Galileo e os seus seguidores, sacoden a estabilidade do ceo, están en pecado, irmáns, en pecado mortal. E a lúa xira ao redor da Terra. Por qué? Galileo, xa temos 3 fillos e nin sequera 6 te decataches. Que lle queres, amada miña? Hai tantas e tantas cousas que saber. Sí, un herexe e solicito contra ese matemático o xuízo da nosa Santa Inquisición. Pero agora Galileo ten amigos poderosos, e a pesar dos ataques e das críticas consentirano e adularano.
Eses serán os mellores anos da súa vida. Os máis grandes presumirán de estar entre os seus amigos, como Fernando II de Médici, gran duque da Toscana. O príncipe Federico Cesi, fundador da Academia dos Linces. Francesco Barberini, un cardeal moi poderoso. En 1624 vai visitar a Roma a Maffeo Barberini, convertido no Papa Urbano VIII. Vano recibir de maneira amigable, con entusiasmo e tamén con pompa. Voulle dicir ata mañá a papá. Shhh, hai no que deixar traballar, está descubrindo as maravillas do ceo. E algún día o mundo enteiro coñecerá a súa grandeza e o homenaxearano. Estaredes orgullosos del. É un herexe, Santo Padre. Demóstrano todos os seus escritos. Merece 1000 veces que o queimen. Sí, que o queimen, que o queimen. O libro Diálogos sobre os sistemas do mundo, que tanto parece perturbar o padre Caccini. É certo que me o dedicou, e non vexo nada nel que ofenda a Igrexa. Pero a súa defensa non vale tanto como o meu ducado. Pero non fostes vós, venerable Santo Padre, quen lle destes permiso para escribir esta obra. Sí, é certo. Cústame crer na maldade de Galileo. O que me pregunto eu... é a quen se quería referir co personaxe estúpido de Simplicio. Santidade, o cardeal Belarmino, que o noso señor o acompañe, por suposto, prohibiulle a Galileo propagar as teorías de Copérnico e Galileo comprometeuse a iso por escrito. Mirade, aquí temos este papel. É falso. O venerable xefe da Orde dos Xesuítas, o cardeal Gaspar de Borja, embaixador do Reino de España, solicita a audiencia a súa santidade. Decepcionádesme, Santo Padre. Ignorade os consellos da Compañía de Xesús, que únicamente pensa no seu ben, está ao servizo da fe e do culto ao noso Señor. A súa indulxencia é grande con respecto aos protestantes de Francia, de Baviera, de Suecia... E iso vai en contra dos intereses do nobre reino de España, o que eu represento, e da súa venerable Igrexa. Mire ben, Santo Padre, que o noso poderoso país non se vexa agraviado por culpa dese herexe de Galileo, o que vos protexedes. A súa diatriba, estimado cardeal de Borja, chega tarde. Eu penso, igual ca vós, que Galileo se excedeu na liberdade que se lle concedeu. Sí, señor duque, acababa de decidir que convén levar a Galileo perante a Santa Inquisición. Unha prisión ben cómoda. Preséntome, son Vinso de Firenzuola. Son un inquisidor do seu proceso. Vai a idea de negar a trascendencia do espírito divino que fai mover os planetas para sustituíla polas leis matemáticas. Iso deixello a Copérnico. Non falei das teses de Copérnico, máis que, como unha hipótese, non sería conveniente repensar as teorías de Ptolomeo, que teñen máis de 1000 anos. A humanidade non debe progresar. Sí, fillo, pero respectando a fe das Santas Escrituras, porque o noso rabaño está composto de xente sinxela. Deixe estar no seu sitio o ceo, o sol, a terra. Son un erudito, padre. E o único que fago é dicir o que vexo, o que experimento. Onde están as probas de todo iso, querido Galileo? Di que a terra xira sobre si mesma en 24 horas, e non nos sentiríamos de ser así. Di que únicamente as mareas reaccionan a esa aceleración. Pero as casas derrubaríanse. A vida na terra sería imposible. Esa aceleración é constante, progresiva. Cando imos nunha carroza 100 veces menos rápido, sentimos a aceleración, as freadas, e aquí nada. Deixe ese xogo, a súa paixón faino divagar. Levo anos observando, meditando, experimentando, e vostede quéreme contradicir, sen máis probas que as súas crenzas. A súa arrogancia non ten límites, Galileo. Quere manipular o ceo á súa maneira. Condene a súa obra, se non quere ser vostede o condenado. Ten moita sorte de ter amigos que lle queren evitar a tortura, a fogueira.
Absure, Galileo, e evitaremos a tortura. Senón... Sí, hai que abxurar. Deus ordenoume non seguir crendo que a Terra xira ao redor do Sol, así que xa non o creo. Sí, abxuro. E non obstante, xira. Haberá que esperar a fin do século XX para que a Igrexa lle devolva o prestixio a Galileo. Les découvreurs façonnent pour nous des mondes meilleurs. L'œil vers le ciel, leurs pensées vagabondent ailleurs. Tourne-manège des étoiles, des planètes, des comètes. Voici que l'homme décolle, il va quitter le sol. Mes paroles, c'est qu'il s'envole. Demain, ils nous mèneront vers d'autres firmaments. Car pour l'homme, n'en est qu'au début de son roman.